Bueno, pues ahora Julián Bustelo Abuín va a explicarnos qué ha pasado en los últimos 40 años de arqueología gallega. Casi vas a hablar de mi vida laboral, que ha transcurrido en los últimos 40 años. Bueno, en otro lugar, pero imagino que hay bastantes similitudes en cuanto al cambio, por ejemplo, de marco institucional, el amateurismo del principio, el paso a la arqueología profesional, todos esos cambios que hemos vivido a lo largo de la vida, los que somos ya un poco viejos. Gracias. Ben, bueno, moitas grazas, boas tardes a todos e a todas. É un verdadeiro prazer volver a reencontrarnos nos encontros e, bueno, é un verdadeiro honor tamén facelo desta volta dende este lado da mesa, non? Por iso e tamén pola organización un ano máis deste evento e polo empeño en seguir facendo. Comentaba ao principio da xornada de hoxe Ramón que non é nada fácil manter esta tradición de eventos continuados no tempo, só parados, lamentablemente, o ano pasado, a consecuencia da pandemia. E o exemplo é que coido que non hai outro caso así, polo menos no noroeste, non? E, bueno, isto eu teño a sorte de poder decir que son bo amigo de Víctor Barbeito e, bueno, Víctor é unha persoa cabezuda, cando ten que selo, tamén difícil de doblegar e, por tanto, eso é unha boa noticia para que, bueno, no que ten que ver ca longevidade dos encontros, non? Confésolles tamén que sinto un pouco isto que se dou en chamar o síndrome do impostor, porque, bueno, non só pola calidade dos traballos dos colegas que me precederon no día de hoxe, senón tamén porque o que aquí lles vou a presentar non é tanto o resultado nin dunha intervención arqueolóxica, nin tampouco dunha longa traxectoria investigadora, senón que é máis ben unha reflexión persoal, aquí, bueno, un pouco simplificada, porque, bueno, efectivamente, tratar de recoller en 30 minutos 40 anos de arqueoloxía galega parece unha aventura un pouco difícil, non? Sairíanos a menos de un ano por minuto. Por tanto, vou esbozar un par de cuestións que creo que son, bueno, que poden ser importantes para debatir, se for o caso, e que bueno, que tamén nos poden facer pensar sobre o que queremos que aconteza nos próximos anos, non? Esta reflexión parte, bueno, pues como se ve no título, de que este ano se cumplen 40 anos de arqueoloxía, 40 anos porque foi nese ano, no 1982, cando se asumiron as competencias en materia de cultura, non? Ese ano, no 1982, empezou polo nomeamento de José Filgueira Valverde como conselleiro adxunto á Presidencia para a Cultura e continuou a mediados dese ano con este decreto, o Real Decreto 2434, polo que se transfiren as competencias en materia de cultura dende a Administración Central á Xunta de Galicia, non? Xa a finais de ano, entre os decretos que estructuran a Xunta de Galicia, aparece a Consellería para a Cultura, como se chamaba daquela, e tamén nese mesmo ano, no 1982, a finais de ano, aparece xa dentro do organigrama da Consellería de Cultura a Dirección Xeral do Patrimonio Artístico, Arqueolóxico e Histórico, da cal foi nomeado primeiro director xeral don Ángel Sicar Jiménez. Iníciase así unha vertixinosa carreira para dotar a Administración da comunidade autónoma dos recursos e dos medios necesarios para que aquí nos atinxe asegurar a protección e tutela do patrimonio cultural. Así, en paralelo ao desenvolvemento da estrutura orgánica da Consellería, créanse diferentes órganos específicos, como é o caso desas comisións provinciais do patrimonio artístico e histórico, cuxa principal misión era de examinar todos os proxectos de obras e a realizar tanto nos conxuntos monumentais como nos monumentos de cada unha das provincias do país.
O ano seguinte, no 1983, publícase unha orde pola que se crea a Comisión Técnica de Arqueoloxía, a cal, ademais de asesorar a Dirección Xeral, tiña a misión de someter á aprobación desta o Programa Anual de Excavacións, Exploracións e Investigacións arqueolóxicas, tanto terrestres como subacuáticas, fixando unha orde de prioridades para a realización do mesmo. Nos primeiros anos de vida desta Comisión Técnica de Arqueoloxía, os seus membros eran os que daquela eran tamén os membros da sección de Arqueoloxía, Antropoloxía e Prehistoria do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, o cal fora o encargado nos anos previos da planificación da actividade arqueolóxica en Galicia en todos os seus aspectos, dende as excavacións realizadas aquí ao lado na necrópole tumular da Paradejo en Rianxo ata, por exemplo, a organización do 15º Congreso Arqueolóxico Nacional celebrado en Lugo. Estes cambios que se dan no panorama administrativo teñen que ver tamén con uns cambios que obedecen a unha transición entre unha xeira de arqueólogos que estaban experimentando os seus últimos anos de carreira e unha nova xeira que, dende mediados dos anos 70, empeza a ganar protagonismo. Nesa xeira precedente, comentábamos antes o propio Filgueira Valverde, mas tamén habría que nomear a Xocas, a Bousa Brei, a Alonso del Real ou a Ferro Couselo, por citar algún. Esta nova xeira de arqueólogos, que empeza, como dicía, a despuntar dende mediados dos anos 70, ten a recoñecidos arqueólogos entre as súas filas, como, por exemplo, a Acuña Castroviejo, Camaño Gesto, Antonio de la Peña, Arias Vilas ou Carmen Alfaro Giner e a Paloma Acuña. Estas representan, dende o meu punto de vista, perfectamente ese cambio por varias cuestións. De entrada, porque son dúas mulleres. En o caso de Carmen Alfaro Giner, polo que sabemos a día de hoxe, foi a primeira muller que foi autorizada para dirixir unha intervención arqueolóxica en Galicia. Por outro lado, Paloma Acuña, a principios dos anos 80, estuvo ao frente do Servicio de Inspeccións Arqueolóxicas, no cal tamén estivera ao frente uns anos antes unha persoa do réxime, como fora Chamoso Lamas. E, por certo, dende ese servicio, Paloma Acuña, entre outras cousas, tamén deixou recados para Boiro, dado que nun informe datado no 1982 sinala que no recinto do Castro Grande se estaban realizando acumulacións de terra. Ademais, chama a atención sobre a falta de sinalización do castro e sobre o seu estado de abandono. Durante aqueles primeiros anos, a atención ao patrimonio plásmase máis nunha normativa de organización administrativa e de funcionamento que nunha verdadeira legislación xeral. Foron as comisións provinciais por un lado e a Comisión Técnica polo outro as que marcaron a pauta da conservación e da protección do patrimonio cultural galego, así como das intervencións sobre o mesmo, coa base e o apoio legislativo da normativa estatal. É que houbo que agardar máis de 10 anos para que Galicia se dotara dunha normativa propia en materia de patrimonio cultural, esa Lei 8/1995 do Patrimonio Cultural de Galicia. Se ben, anos antes, como consecuencia da sentenza 17/1991 relativa aos recursos presentados contra algúns dos preceptos da Lei do Patrimonio Histórico Español, aprobouse ese decreto 430/1991 relativo á tramitación para a declaración de ben de interés cultural e creación do rexistro de bens de interese cultural de Galicia. Isto era un pouco o comezo, non? Falaba antes que resumir 40 anos en 30 minutos era difícil, por tanto, vamos esbozar, por un lado, o comezo, por outro lado, o que, creo que é nuclear de toda esta traxectoria, e así se debería ter plasmado, que a Lei actual do Patrimonio Cultural de Galicia. Por último, acabaremos un pouco reflexionando sobre o que, dende o noso punto de vista, teria que ser o futuro, non? Na véspera do Día das Letras Galegas de fai 6 anos, no 2016,
Publicouse no Diario Oficial de Galicia esta Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia, unha lei que foi definida como unha lei de baixa calidade para un novo ciclo de desenvolvemento. Foi definida non por min, sino por Carlos Amoedo Souto, que foi secretario xeral da Consellería de Cultura e Deporte entre os anos 2005 e 2009. Esta norma, a diferencia da anterior, foi aprobada únicamente cos votos do Partido Popular. A anterior fora aprobada pola unanimidade da Cámara, mas neste caso non foi así. As 13 novidades que esta lei aporta a respecto da que ven a sustituir son as seguintes e voullas ler se mo permiten. Por un lado, descentralización administrativa de potestades autorizatorias cara aos municipios, a simplificación legislativa, a simplificación administrativa, a creación da figura do censo de bens culturais como elemento de difusión, transparencia e fomento do patrimonio cultural, a regulación legal dos contornos de protección e zonas de amortecemento, así como dos contornos subsidiarios de protección para un aumento da seguridade xurídica, unha nova regulación dos informes culturais sobre instrumentos de planeamento urbanístico, unha definición dos distintos modelos ou tipos de intervención nos bens, criterios específicos de intervención nos bens, simplificación do réxime autorizatorio en contornos de protección e zonas de amortecemento, regulación do patrimonio cultural inmaterial galego, introdución da técnica de presunción de valor cultural a partir de determinada antigüedade de certos bens, simplificación dun porcento cultural e a precisión dos tipos infractores en materia sancionadora e a educación das contías ás sancións. Como é tamén moi complicado que nos poñamos ahora a valorar cada unha destas 13 novidades, vámonos entrar nas dúas primeiras. Era, por un lado, a descentralización do réxime autorizatorio a favor dos concellos e, por outro lado, a simplificación legislativa. No que ten que ver coa descentralización, a lei dispón no seu artículo 65.2 que aqueles concellos que teñan instrumentos de planeamento urbanístico xeral ou de desenvolvemento acordes ás previsións da lei, estarán habilitados para autorizar aquelas intervencións que se refiren a bens do patrimonio arquitectónico ou etnolóxico. Coa finalidade de dar pasos para poñer en funcionamento esta ferramenta, no ano 2017, a Consellería de Cultura, de mando do seu titular, de Román Rodríguez, xunto coa FEGAMP, asinaron un protocolo de colaboración para avanzar na habilitación de concellos galegos para autorizar determinadas intervencións que ata o momento só poderían ser autorizadas pola Dirección Xeral. A través deste protocolo, a FEGAM comprometíase a promover entre as entidades locais asociadas a sinatura de convenios coa Consellería, mentras que esta se comprometía a prestarlles asesoramento aos concellos. Se lle botamos un ollo aos convenios suscritos pola Consellería dende a sinatura do devandito convenio, fai 5 anos, vemos que únicamente se suscribiron 3, un co Concello de Baiona, un co Concello de Ourense e un co Concello de Mondoñedo. Por tanto, a pregunta que queda no aire é se efectivamente esta novidade primeira, que según os seus redactores traía esta lei, o que ten que ver coa descentralización, se efectivamente foi tal, non? Por outro lado, a segunda novidade era a simplificación legislativa. No que ten que ver ca simplificación legislativa, cabe sinalar que nos últimos anos se aprobaron diferentes leis que modificaron de maneira sustancial algúns dos aspectos dunha lei que se aprobou fai apenas 6 anos. Non? Por non me espallar, citarei só 2 casos que son exemplo de que no canto dunha simplificación legislativa ben puidera o legislador falar de simplificación da tutela efectiva dos bens patrimoniais. Mediante a disposición final 12ª da Lei 5/2017 de 19 de outubro de fomento da implantación de iniciativas empresariais, tamén chamada por algúns a Lei de Depredación, modificouse o artículo 39.2 da Lei do Patrimonio Cultural e eliminouse a necesidade de que as talas ou aproveitamentos madeireiros semellantes en terreos con restos arqueolóxicos tiveran que ser autorizados pola Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. Máis recentemente, coa aprobación da Lei 9/2021 do 25 de febreiro de Simplificación Administrativa e de Apoio á Reactivación Económica de Galicia, modificouse o artigo 34 da Lei do Patrimonio Cultural, establecéndose que en diante non sería necesario un informe da Consellería nos plans, programas e proxectos en solos rústicos
sempre que non afectaran a ningún ben declarado de interese cultural ou catalogado. Unha modificación que, de feito, dá por sentado que todo o patrimonio arqueolóxico galego que existe é o xa coñecido e que está perfectamente delimitado, o cal non só vai en contra da propia naturaleza deste tipo de patrimonio, senón que mesmo vai en contra do disposto no artículo 46 da Constitución, que establece que os poderes públicos non só deben conservar o patrimonio cultural, senón tamén favorecer o seu enriquecemento. Confeso que a estas alturas, cando un ve que se aproba unha lei que ten este tipo de nombres, simplificación administrativa, iniciativas empresariais, reactivación económica, xa lle pon os pelos de punta, non? E entrando no seu articulado xa se empeza a ver que esta simplificación legislativa que se buscaba acabou sendo todo o contrario, acabou por ser unha amalgama de leis que aportan moi pouca seguridade xurídica e que, moi ao contrario, abren a porta a todo tipo de desfeitas, non? E, ademais, este tipo de modificacións, estes recortes na tutela efectiva do noso patrimonio arqueolóxico, teñen impacto, ou terano, co paso dos anos no sector da arqueoloxía galega, e, dende o noso punto de vista, marcan o punto final dunha intensa fase para o noso sector vinculado ao desenvolvemento de proxectos de arqueoloxía preventiva. Aquí traio un exemplo que pode axudar a ilustrar un pouco o que veño a dicir. Comentaba antes que con esta modificación do artículo 39.2 da Lei do Patrimonio Cultural, hoxe as talas ou outro tipo de aproveitamentos madeireiros semellantes sobre bens do patrimonio cultural ou nos seus contornos de protección xa non teñen que ser autorizados pola Consellería de Cultura, senón que son autorizados pola Consellería de Medio Rural, incorporando na autorización un informe, un copia e pega, no que se establece unha serie de condicións que quen vai a realizar a tala debe seguir. Antes non era así, cando informaba ou cando autorizaba a Consellería de Cultura, establecía tamén unha serie de medidas preventivas entre as que se podería atopar, de ser o caso, a realización de controis arqueolóxicos durante a tala. Claro, isto ahora non pasa, hoxe non hai controis arqueolóxicos para as talas. E se temos en conta que no ano 2021, o ano pasado, houbo 5.426 expedientes de talas ou de aproveitamentos semellantes que tuveron a cesión de patrimonio, e se pensábamos que antes desta modificación do artículo 39, un tercio, por non pasarnos, un tercio poderían ser susceptibles de ter un control arqueolóxico, e sendo tamén, ofertando 800 euros a realización do control, estaríamos falando que coa modificación do artículo 39 se deixaron de facturar no sector da arqueoloxía 1.446.933 euros, o cal chama bastante a atención. Esta fase, a da arqueoloxía preventiva, colle corpo nos primeiros compases da década de 1990, mas desta xa se deran avances con anterioridade, tanto a través das propias intervencións de urxencia que incorporaban xa características propias da arqueoloxía preventiva, como a través das diferentes axudas e bolsas convocadas a partir do 1983 e que, entre outras finalidades, abordaban a realización de prospeccións e inventarios. O primeiro control arqueolóxico aparece no ano 1988, aínda antes de que esta actividade estuvera regulada en Galicia, no marco dos traballos de nivelación da buchería da Catedral de Santiago. É que a normativa reguladora da actividade arqueolóxica en Galicia, tanto a orde do 1985 como o decreto do 1889, céntranse no que daquela era o fundamental, que eran as intervencións de urxencia. E foi a aprobación das normas subsidiarias e complementarias do planeamento no ano 1991 as que marcaron o despegar da arqueoloxía preventiva en Galicia, que se veu a consolidar 4 anos despois coa aprobación da Lei 8/1995. Isto foi un par de imaxes que puxen para ilustrar un pouco o cambio de unha arqueoloxía a outra, dunha arqueoloxía de urxencia a unha arqueoloxía preventiva, dunha intervención que se realizou no IO a consecuencia de que durante os traballos de construción de unha vivenda se localizaron unha serie de materiais cerámicos e que motivou a que despois se intervira aí, baixo a dirección de
Antonio de la Peña con algún, arqueólogos mosos que hoxe ao mellor se reconocen por aí. E por outro lado, temos unha imaxe dunha excavación preventiva no xasamento dos Lagiños a consecuencia da construción do corredor do Morraso, ambos casos en Cangas do Morraso. O culme desta fase da arqueoloxía preventiva, dende o noso punto de vista, e tamén tendo en conta o volume de traballo e dos traballadores empregados, seguramente o teñamos que buscar nos anos da burbulla inmobiliaria e do boom das grandes infraestructuras públicas. Destes anos de bonanza, ademais dos avances metodolóxicos e dos resultados relativos á investigación, que son importantes, chegou aos nosos días, dende o punto de vista laboral, unha ferramenta vital, que é o convenio colectivo do ámbito autonómico de Galicia para a actividade arqueolóxica, o cal foi aprobado no ano 2009 e foi modificado máis recentemente no ano 2015. Aínda sendo fundamental, esta ferramenta non foi quen de poñerlle fin á precariedade estrutural que sofre o sector dende prácticamente os seus inicios como tal. E hoxe en día a situación vese agravada pola caída dos preços das intervencións de promoción pública e privada, así como pola desmobilización dos traballadores e traballadoras en comparación con aqueles anos previos á asinatura do primeiro convenio. Na diapositiva, a modo de exemplo, puxen a evolución do salario en arqueoloxía, o tal como recolle o convenio, hoxe en día hai 3 categorías, fundamentalmente: dirección, técnico e auxiliar. Pois aí ofreces unha comparativa entre o salario bruto mensual dun auxiliar e a evolución do salario mínimo interprofesional nos últimos anos. No 2009, a diferencia entre un e outro era de 646 euros e hoxe en día esa diferencia non alcanza os 500 euros. Ademais do convenio, comentaba que estes anos de bonanza deixaron tamén resultados importantes que teñen que ver coa metodoloxía. O fundamental, dende o meu punto de vista, foi a adaptación por parte do GIARPA do Sistema de Rexistro de Información Arqueolóxica proposto por Harris no 1991. Un sistema, ou mellor dito, unha adaptación que hoxe en día é a que todos empregamos no noso día a día. O final desta fase de arqueoloxía preventiva pode resultar difícil de apreciar para algúns se únicamente nos fixamos no actual volume de intervencións arqueolóxicas anuais. Se ben, este final ven determinado polos cambios normativos antes esbozados, o cal se irá facendo patente co tempo, sen que as actuacións denominadas de posta en valor poidan asumir o mantemento do actual ritmo de intervencións. Nin poden nin deben, dende o noso punto de vista, dado que estaríamos nunha especie de burbulla caracterizada por xasamentos intervidos, mesmo con actuacións de consolidación ou restauración, que exixirán co paso dos anos, intervencións de mantemento inasumibles por quen as ven asumindo, que son a administración local, fundamentalmente. A preocupación pola consolidación de xasamentos intervidos estuvo xa presente naqueles e naquelas arqueólogos de comezo dos anos 80 encargados da planificación e organización da arqueoloxía galega. Así, son frecuentes na altura convocatorias de axudas para a consolidación de xasamentos intervidos nos anos anteriores, especialmente aqueles que poderíamos cualificar de máis monumentais. Máis tarde, vemos tamén que esta preocupación pola consolidación segue presente. Este é un fragmento do discurso de investidura que ofreceu Manuel Fraga no ano 1991. Nel, vese efectivamente como dentro da súa política cultural fala de establecer rutas arqueolóxicas de especial interés turístico ou, como clave de bóveda desta área, crear un Museo Nacional de Galicia, que pobre del, como hoxe en día se atrevera a decir semejante cousa. Co paso dos anos, a Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, a través do Servicio de Arqueoloxía, botou a andar un ambicioso proxecto coa finalidade de centralizar as actuacións de posta en valor do patrimonio arqueolóxico galego a través da constitución da denominada Rede do Patrimonio Arqueolóxico, a cal estaría formada por 4 elementos nucleares, 4 parques arqueolóxicos, un por provincia e por adscripción cultural. O Parque do Megalitismo da Costa da Morte, o Parque de Arte Rupestre de Campo Lameiro, o Parque do Mundo Romano de Lugo e o Parque da Cultura Castrexa de San Cibrán de Las. 10 anos despois da inauguración do primeiro, do Parque da Arte Rupestre de Campo Lameiro, só 2 parques están operativos e a súa función hoxe
dista moita da de seren elementos centralizadores da divulgación e da investigación do patrimonio arqueolóxico galego. Por tanto, efectivamente, rede, pois parece moito, non? Segue sendo, polo tanto, esta unha tarefa pendente da arqueoloxía galega, a cal debe ir parella da asunción por parte da Administración da divulgación do patrimonio arqueolóxico. De que non só é importante ter xacementos visitables e mantelos en adecuadas condicións con esa finalidade, non só é necesario contar coas infraestructuras necesarias para levar a cabo esa divulgación, é tamén necesario contar con persoal dependente da Administración, organizado e supervisado por ela, para atender os ditos centros e exercer esas labores de divulgación, as cales veñen caendo de maneira moi mayoritaria en empresas privadas, ainda que, efectivamente, sobran exemplos recentes para dicir que hai que ter cuidado co que se pide, non? E nada máis, esta era un pouco o que lles quería contar. Moitas gracias.